Os máis pequenos volveron ao cole e tamén rematou unha actividade que se prolongou durante todo o verán. Diververán, xa saben vostedes, esa actividade para os máis cativos que organiza a Asociación ou a Federación de Asociacións de Nais e Pais de Alumnos da Estrada. Pois ben, está nos nosos estudios Beni Borrajo, a presidenta da FAMPA, e ao mesmo tempo a persona que se deixou seguro todo o traballo despois de estes días de Diververán, pero tamén a diversión. Beni, moi boas noites. O certo é que todo un éxito, imagino que unha valoración máis que positiva. Foron 68 nenos usuarios do servicio. A verdade é que os pais quedaron encantados. Tiveron, aparte de estar no centro e facer actividades no centro, tiveron saídas, como foi a de Barbuda, a montar a cabalo, foron ao Zoo a Vigo, tamén foron ao que o Aquarium en Coruña, tiveron piscina, tanto na climatizada como na de fora, bueno, festas de clausura, con distintas actividades, en xeral, pois moi ben. Outro día, na festa de clausura, estuvo o alcalde, estuvo o señor San Martín, o cual temos que darlle moitas gracias porque sabíamos que tiñan un día moi ocupado. Despois, bueno, o que quero é, ante todo, primeiro agradecer, facer uns agradecimientos o que é a COE, porque nos prestou o que son os hinchables para o disfrute dos nenos ese día, tamén o que é a Protección Civil, posto que tamén viñeron coa festa da espuma, a Dynamic, por ser a empresa encargada e facelo tamén como fixeron, o centro escolar, o que é Figueroa, por habernos deixado as instalacións, e a Francisco, o conserxe, por ter tanta paciencia con nós todos os días. Dices a repetir experiencia, xa esta é exactamente, pero quero dicir, tendes pensado seguir porque pouco a pouco vese que está aumentando a solicitude para o verán. Sí, realmente houve moitos pais que o outro día nos preguntaron se po ano íbamos a volver a ter o servicio e todo eso. Non o sabemos, é dicir, supoñemos que sí, pero intentaremos que esta vez sea o Concello quen se encargue de facelo. Bueno, eso xa será un poquinho a valorar, non? A verdade é que tanto San Martín como o alcalde estiveron nos preguntando de como se fixera a actividade, bueno, quixeron saber todo o que se fixeran cos nenos aí. Bueno, tamén lle pareceu que o fixeran moi ben. Bueno, xa unha última cousa, xa a nivel, neste caso, de federación, tendes, empezou o curso, tú estes xa a asamblea, a partir de agora que? Traballar moito. Xa empezou o traballo, todos os colegios queren, seguimos pedindo as mesmas reivindicacións, o sí é o mismo, é dicir, realmente temos os mesmos problemas que o ano pasado, porque non se solucionou ningún.